abaixo. Non se escoita moito. Como estáis por aí abaixo? Ai, moito millón. Nos estamos encantadísimos. É todo un honor para nos estar hoxe esta noite con todos vos. Esperemos que pasedes un rato agradable con nos e coa nosa música. Moito obrigado por vir. Gracias. Comezábamos con dúas muñeiras e imos seguir con dúas marchas procesionais tradicionais de Galicia, que para min é do millorciño que temos no noso patrimonio musical. Son realmente belísimas para todos vós, para Milladoiro.